chegase o final de agosto e con isto o remate das vacacións do verán en moitos casos. A xente aposta por ir collendo pouco a pouco os hábitos laborais para que a volta ao traballo sexa máis fácil. A conta atrás para o final das vacacións de verán está cada vez máis preto. O calendario xa deixou atrás xuño, xullo e está piquete facer o mesmo con agosto, os tres meses estivais por excelencia. Son moitos os que están a facer as maletas para volver á casa logo das vacacións, ou os que están a contar os días que quedan de descanso para regresar ao traballo. Retorno que cada verán segue custando. Sempre tens que volver a rutina de sempre, perder as costumbres de verano de levantarte máis tarde e iso. É un pouquinho costoso porque sempre hai un pouco de, de, de presión pero bueno, é o que toca. Bueno, costa un pouco, non? Despois de estar de vacacións, de relajado, ahora hai que volver a empezar de novo, coller a rutina, levantarse, e eso, todo que con o inverno. A volta o traballo xoe afectar a merende parte das persoas que se reincorporan logo de contar con este período de descanso. Sen embargo, cada un conta co seus trucos para intentar combater a depresión post-vacacional e o regreso ao traballo. Volver a hábitos normales, de acostarte antes, eh? Non pensalo. Ir é, é xa está, non queda outra. É rutina tamén xa está, é unha semaninha de rutina de adaptación e nada máis. Bueno, pois, é establecer uns horarios, volver a empezar de novo e é, é relaxadamente, primeiro vamos pasiño a pasiño e logo xa é, como todos os anos. Setembro fará acto de presenza dentro de tres días. Como cada ano, toca volver a rutina laboral e os máis pequenos farán o propio comezo do curso escolar que se iniciará o 8 de setembro.